O alcalde de Portodosón, Luís Soujo, manda unha mensaxe de tranquilidade aos veciños de Xuño, Caamaño e San Pedro de Muro en relación cos problemas de captación de auga no río Sieira, que hai uns días denunciaba o Bloque Nacionalista Galego. Segundo o rexedor, o Concello está a traballar conxuntamente con Ribeira e Augas de Galicia para buscar a mellor solución posible para todas as partes, tratando de dar servizo a aquelas vivendas do municipio que teñen necesidade de auga, sempre coa premisa de respetar o caudal ecolóxico do río. Neste tema quero dicirlle aos veciños de Xuño, de San Pedro, en este caso tamén incluso podemos ir hasta Caamaño, que é unha cousa moi delicada e que temos que facelo dunha forma que os técnicos nos informen e nos diga que é o que temos que facer aí, vale? Eu vou a ter unha reunión, así eu comentei, xa o falamos en varias ocasións co alcalde de Ribeira, Manolo Ruiz, e tamén con Augas de Galicia, e podemos incluso colaborar tanto o Concello de Portodosón como o Concello de Ribeira e como con Augas de Galicia e ser capaces de abastecer Ribeira e de abastecer Portodosón, polo menos as parroquias máis ao sur do Concello, non?